Polos creativos. Pulseiras temáticas. Compoñentes necesarios. Precisaremos unha etiquetadora que soporte impresión en cintas de tela. Neste caso empregaremos a Brother PTH 500. Conectaremos a etiquetadora ao ordenador cun cable mini USB. Empregaremos cartuchos de etiquetas de tela ou satén de 12 mm. De non atopar a cor desexada podemos aplicar tinte para tela ou ben pintura acrílica. Prepararemos as etiquetas coa axuda dun programa de folla de cálculo. Deseñando as pulseiras. Podemos abrir o ficheiro de exemplo proporcionado, ou ben partir de cero como faremos agora. Para comezar, pulsamos o botón dereito do rato sobre a primeira columna, e logo, establecemos 28 puntos de ancho. Repetimos o proceso coa segunda columna poñendo 84 puntos de ancho. E finalmente a terceira columna con outros 28 puntos. Para saber onde remata a cinta, podemos pintar a cuarta columna de gris. Agora, seleccionamos as filas e prememos o botón dereito do rato para establecer 31 puntos de alto. Se todo foi ben, podemos facer un rectángulo co ancho da cinta, e veremos nas propiedades que medirá aproximadamente 11 mm de alto, e 270 de ancho. Xa podemos eliminar o rectángulo de proba, e logo, escribir na segunda columna os textos das cintas, un por cada fila. Para rematar, seleccionamos a columna e aplicamos formato ao texto. No exemplo vamos empregar tipografía MV Boli, centrada e de tamaño 20 puntos, que é o que mellor se axusta. Se queremos podemos insertar imaxes, inda que para que queden ben é importante que sexan en branco e negro. Logo de insertalas, pode ser preciso axustar lixeiramente a posición ou tamaño do texto. Imprimindo as pulseiras. Para imprimir as pulseiras, primeiro seleccionamos todas as filas con texto e logo vamos ao menú Arquivo, Imprimir. Seleccionamos o número de copias desexadas. Abrimos a configuración da etiquetadora e establecemos 12 mm de ancho e 270 mm de lonxitude. Activamos corte automático e desactivamos cortar cinta tras datos. Poñemos que se imprima únicamente a selección e configuramos orientación horizontal con páxina de 12 mm. Configuramos a páxina con marxes personalizados e establecemos 0 nos 4 marxes, cabeceira e pé, e marcamos centrado horizontal. Para rematar, nas opcións de escalado, marcamos que se axusten todas as columnas seleccionadas na páxina. Agora podemos botar unha ollada ás distintas páxinas do documento, cada páxina é unha das cintas. Finalmente prememos o botón de impresión. As cintas iránse xerando de forma secuencial. Aquí vemos distintos tipos de combinacións de cores. E finalmente, amosamos varios exemplos de traballos feitos polos alumnos do centro.